Ola bonituras, son Mónica de Libros e Outros Contos e hoxe veño a falarvos de A encantado bingo de Lana Corujo. Case non leo este libro, unha, porque eu sempre chego moi tarde a todas as modas, son así. Dúas, porque cando vexo moito un libro en Instagram ou polas redes, pois non sei, empeza a darme pereza e teño que quitarme iso, porque menuda hipocresía, non? Porque eu fago reseñas de libros polas redes. Entón, tamén quería un pouco ser autocrítica, quitarme ese defecto, un pouco de se o le todo o mundo seguro que está mal. Por qué? Por que vai estar mal? Entón lino. A sinopse atraíame moito, eran como a relación entre dúas irmás, había como un pouco de realismo máxico, un don que se herdaba, non sei, tiña moi boa pinta. Gustoume? Si, remateino dicindo, vale, está ben, pero sen máis, pero ai, amigas, que pasou? Que despois non era quen de quitarme a historia da cabeza. Estiven con A encantado bingo na cabeza días e días, entón, cando un libro che chega tanto que non te deixa, eu creo que no fondo encantoume, por iso quería gravar este vídeo. O libro está narrado por unha das dúas irmás. Ao primeiro igual é un pouco confuso porque os capítulos van saltando adiante e atrás no tempo sen parar, só tes de referencia a idade que ten a narradora no momento en que cho conta. Entón, bueno, ao primeiro dis, vaime custar, pero cando pillas o ritmo daste conta que esta maneira de narrar é moi importante para manter, pois digamos, a tensión todo o tempo, tamén porque axuda a que sexas ti a que vai encaixando as pezas sen necesidade de que te guíe demasiado. Vai, dun apego feroz de dúas irmás que viven pois nunha casa igual un pouco hostil e tamén ese apego, esa responsabilidade brutal da irmá maior, coa que me sentí moi identificada, porque, para sorpresa de ninguén, son a irmá maior. E despois pasa algo que non vos podo contar moito, porque senón xa vos contaría de que vai o libro, pero pasa algo que ti percibes que vai pasar unha desgraza, incluso sabes cal, pero non sabes nin como nin cando, non? Entón estás aí co corazón encollido, a ver que pasa, a ver que sucede, non? E esa desgracia pois dinamita absolutamente o mundo da narradora e, aparte de contarnos a dor, tamén nos conta a necesidade de soltar, a necesidade de non seguir enganchada a algo que che fai moito mal por moito que o queiras. O que máis me